Boiro celebrou o Día de Galicia Mártir, unha data dedicada a honrar a memoria das vítimas do franquismo. O evento organizado polo Bloque Nacionalista Galego non só lembrou a figura de Alexandre Bóveda, senón tamén a todos aqueles que perderon a súa vida no contexto da represión. O día de onte o BNG de Boiro celebrou un ano máis o Día de Galicia Mártir, un acto dedicado a honrar a memoria das persoas que, como Alexandre Bóveda, entregaron as súas vidas na loita pola liberdade e xustiza social na Galiza. O evento tivo lugar na rotonda de Cima de Vila e neste acto, ademais de lembrar a figura de Bóveda, tamén se rendiu homenaxe a José Casais García, un mariñeiro de Mosquete asesinado pola represión franquista. Para render unha sentida homenaxe a Alexandre Bóveda, asasinado polo franquismo por defender a liberdade, o progreso e a xustiza social na súa Galicia querida. Bóveda era un símbolo de dignidade, de compromiso e de entrega. Foi e segue a ser unha figura fundamental na loita do nacionalismo galego, a situar a Galicia no lugar que lle corresponde, como unha nación de dereito de decidir libremente o seu futuro. Defender a Galicia é defender o dereito a recoñecemento de todos, como pobo, a expresarnos na nosa lingua, a construir colectivamente a nosa historia e decidir, sobre todo, o noso presente e o noso porvir. Esa é a nosa vontade e esa era a vontade de Bóveda. José Casais García, veciño de Boiro, foi un dos mariñeiros do vapor Alfonso Senra, que en setembro de 1936 foi apresado, xulgado sen proceso e fusilado polo réxime franquista. Este ano, o Bloque Nacionalista Galego quixo recoñecer a súa memoria, un acto que tamén serve para manter viva a loita contra a desmemoria histórica. Como cada ano, o Bloque Nacionalista Galego de Boiro quere lembrar tamén a un veciño represaliado polo fascismo. Este ano rendemos homenaxe a José Casais García, facendo xusticia emocional e mantendo viva a súa memoria e a súa historia que será contada por Xosé de Ira Triñanes, que está aquí ao meu carón. O acto tamén foi ocasión para recordar que a memoria histórica segue sendo un reto constante. Unha das intervencións fixo mención a situacións que aínda están por resolver, como a exhumación dos restos de Manuel Piñeiro Beñón, que serán exhumados a principios do ano que ven, ou as vítimas do Alfonso Senra, como José Casais. Creemos que non debemos deixar solos os nosos mortos, e por iso nós creemos que o seu nome debe ser revivido en Boiro, debe quedar nunha columna. Onte estuven aquí e damos dous aquí falando de que tes 25 solo deira, pois eu conto 26, e pois démonos conta que aquí hai dous irmáns, José e Maximino de Escarabote, que foron mortos o mismo día. A deputada provincial Soledad Agra estivo presente no acto conmemorativo e aproveitou para destacar tamén o papel das mulleres represaliadas durante a época do franquismo. Establece que as súas historias de resistencia son igual de importantes. As investigacións sobre o papel das mulleres é fundamental por escaso, por máis invisibilizado aínda en todo o proceso de descoberta, porque as mulleres sempre quedaron nun segundo plano, como se a súa labor de loita e resistencia non existira. Igual non hai tantas asesinadas, pero sí moitísimas represaliadas que tuveron que pasar toda a vida calando e agochando aqueles insurias polas que pasaron. Entre as intervencións destacouse a importancia da memoria colectiva, a loita pola xustiza e a recuperación da historia. A deputada recalcou que é fundamental para evitar que o discurso de odio e a intolerancia volvan a medrar na sociedade galega. É preciso coñecer a historia para non repetila, e as veciñas e veciños destes concellos deben coñecer os nomes e as circunstancias das mortes dos seus, para honrar a memoria das vítimas, explicar o retroceso que supuso para Galiza e as súas ansias de soberanía o golpe de Estado militar. Foi moito o que se perdeu en liberdades para a clase traballadora, para o laicismo, para os dereitos das mulleres, para o dereito á vivenda e un reparto xusto da riqueza. Aqueles valores non volveron. Vivimos agora nun ultraliberalismo no que o capitalismo deixa nas marxes os máis vulnerables.
pero failles creer que escollen en liberdade as opcións políticas que negan os seus propios dereitos. Vivimos tempos convulsos. Por iso a unión é tan importante. A loita por recuperar a memoria histórica segue sendo un acto de xustiza e resistencia. No Día de Galicia Mártir, o Bloque Nacionalista Galego reafirma o seu compromiso coa verdade, a memoria e a loita por un futuro máis xusto para todos os galegos e galegas.